Xa está todo listo para que arrinque unha nova edición do Salón Internacional do Libro Infantil e Juvenil, unha iniciativa que comezou fai 20 anos e que se converteu nun gran proxecto cultural. Nos creemos que vai a ser unha edición especial, unha edición onde chegamos tamén a moitos adolescentes, a nenos pequenos, aos ancianos, ás persoas maiores, aos especialistas de mediación lectora, a hostalería. As expectativas son que Pontevedra sexa o Salón do Libro. Entre as máis de 300 actividades que revolucionarán a Boa Vila non faltarán os contacontos, os obradoiros e os espectáculos musicais. Ademais, nesta edición haberá un evento moi especial. Imos ter un encontro ca residencia de ancianos de Campolongo. Creo que vai a ser un acto precioso entre o que son os escolares de Campolongo e os ancianos da residencia e co Salón do Libro como nexo de unión, con unha obra de teatro, con contacontos e demais, non? Na programación tamén está incluída a proposta Unha cidade de conto, que percorrerá as librarías de Pontevedra. Vamos ter roteiros, unhos roteiros entre as librerías, e un roteiro tamén específico por Manuel Lourenzo pola zona da Ría, que creo que tamén vai a ser moi interesante, non? O Salón do Libro transformouse nestes 20 anos, pero se algo sempre estivo moi presente foi o compromiso para que os cativos e as cativas coñecesen a literatura mentre se mergullaban nas páxinas dos libros.